A morte está presente en moitas tradicións galegas, pero poucas teñen tanto peso e son tan coñecidas como a Santa Compaña, a procesión de almas do máis aló. Unha tradición que afunde as súas raíces nos antigos cultos celtas e que traspasou os séculos para chegar ata os nosos días, con argumentos e testemuños como os que imos ver nos próximos minutos. A Santa Compaña é realmente unha procesión de mortos. A primeira mención escrita respecto á Santa Compaña é obra dun viaxeiro británico. Hai unha serie de feitos, de cousas que podemos facer precisamente según din a tradición para poder defendernos dela. Vin como deste claro, por esta linde, emerxeu unha figura de 2,5 metros de alto. Apareceron tres luces, el decía que tres luces, unhas luces de color azul. Chegaron a unha conclusión, dixéronlle que o que había visto el era Santa Compaña. Que hai de real detrás das supostas posesións demoníacas? Por que os enfermos da alma acoden a determinados lugares para curarse? Que teñen de especiais estes enclaves? Nos próximos minutos imos descubrir que en pleno século XXI aínda se realizan exorcismos, porque o medo ao demo aínda está presente entre os milleiros de persoas que cada ano acoden a santuarios moi especiais co fin de sandar estas doenzas, pero tamén para facer realidade outro tipo de peticións. Hai dous santuarios principais onde se acude a realizar ritos de exorcismo, non? Como San Campio de Lonxe acuden tanto persoas ameigadas como persoas endemoniadas. Estes exorcismos eran ás veces máis violentos que os que se ven nas películas. Comenzaron a insultar ao relixioso, moitos insultos de carácter sexual, con connotación sexual. Un dos ritos que se realiza en San Campio para botar o meigallo consiste en dar 9 voltas a un dos cruceiros que hai na contorna. Existen casos de xente que se crea poseída? Existen. Un dos ritos que aínda se conserva neste santuario é o rito da fertilidade, o máis coñecido de toda Galicia. Que tamén sirve para curar todo tipo de males, males físicos e males espirituais. Fisterra, o fin da terra, o lugar no que contan as tradicións dos antigos celtas, permanecían os mortos ata a chegada do Samaín, o día de todos os santos, para pasar ao alén. Pero non sempre marchaban, para tormento dos vivos que durante madrugadas demasiado longas cruzábanse no seu camiño. Ese medo mantívose durante séculos e púxoselle moitos nomes, aínda que o máis coñecido é o da Santa Compaña, unha procesión de mortos, ataviados xeralmente con túnicas negras, que percorren os sendeiros de bosques e campos buscando a novas vítimas, que acabarán por formar parte desta fila de espectros. Pero cal é a orixe da sinistra comitiva? A Santa Compaña é realmente unha procesión de mortos, según a tradición, según a cultura, según as leyendas. Entón, de onde ven? Pois é moi probable que veña do fondo dos tempos, moi extendida por toda o que pode ser o territorio galego de hoxe e o de que foi a antigua Galicia román, non? Que hoxe non é a Galicia dos nosos días, pero que sigue mantendo aínda esa especie de conexión cas lendas e cas tradicións de Galicia, non? Normalmente sale das súas sepulturas a unha hora determinada da noite, casi que sempre sole ser a medianoite, ás 12 da noite aproximadamente, é unha hora típica, non? Pa que os mundos se trastoquen, o ultramundo se abra e se poda pasar entre un mundo e outro, non? Cousa que non se pode facer habitualmente. A primeira mención escrita respecto á Santa Compaña é obra dun viaxeiro británico que se chamaba George Borrow, que percorreu España na primeira metade do século XIX e financiou o seu viaxe, nada máis e nada menos, que vendendo Biblias. No ano 1843 publica o seu libro titulado A Biblia en España, que basicamente o que conta son as súas aventuras por España. En ese libro conta que unha noite que se encontraba en Galicia, el quixo contratar un guía local para ir pola noite de Padrón a Corcubión. Este guía local díxolle que de ninguna maneira, que el non quería viaxar pola noite porque facía poucas datas, nunha madrugada acompañaba unha serie de mulleres por uns camiños e de pronto rodeounos unha densa néboa e centos de luces voadoras pasaron por enriba das súas cacholas. Dende o seu punto de vista, acababa de contemplar a Santa Compaña, os espíritus dos mortos, que voaban e levaban nas mans uns cirios. Algúns anos despois, no ano 1866, outro escritor galego escribiu un libro titulado Almanaque de Galicia, no que daba conta de outras aparicións da Santa Compaña, vinculado tamén a luces voadoras. Nese libro contaba que a partir das 9 da noite, nalgunhas aldeas, observábanse unha serie de luces lonxanas, e a xente gritaba: "Acompaña, acompaña, que vén a compaña". Se metían nas súas casas, cerraban portas, cerraban xanelas, porque tiñan a crenza que esas luces era a compaña que se metía nas habitacións e secuestraba a aquelas persoas que se encontraban desprevidas ou ben dormindo. Respecto aos diversos nomes que recibe a Santa Compaña, especificamente en Galicia a nivel local, ten tamén moitas denominacións: estadea, tamén a visión, pantalla. Importante tamén ter en conta que non somente é un fenómeno local, que o podemos atopar fora tamén do ámbito de Galicia. Temos, por exemplo, diversos nomes que se dan como esta antigua, tamén temos a cortejo de genti di morte, que se dá tamén, por exemplo, nas Urdes, en Extremadura, e o máis importante é que hai referencias incluso na literatura, podemos atopalo tamén con Gonzalo de Berceo, no seu libro As Milagres da Nosa Señora. Tamén o temos nunha pasaxe sen mencionala especificamente de Don Quijote de la Mancha, e despois fora do que é o ámbito español os temos pois con outras interpretacións incluso antropolóxicas, pero tamén no mundo feérico que se denomina o mundo das fadas, o mundo dos trasnos, o mundo dos elfos, con sitios especiais que lle chaman Side, por exemplo, en Irlanda, que son donde aparecen estes cortexos, estes, de procesións de xente que aquí en España cristianizouse e que se pensa que son almas do purgatorio. Tiña, non sei, 10, 12, 13 anos. Eu todos os anos íbamos á festa de Ombreiro, que era unha aldea perto de Lugo, onde naceu a familia da miña nai, e alí todos os anos, o 15 de agosto, celebrábase unha festa. Había un momento en que o meu tío, o patrón da casa, me decía, bueno, vouvos contar o que me pasou a min cos mortos, ca Santa el chamáballe dunha maneira, non lle chamaba Santa Compaña, ca compaña dos mortos. Vouvos contar o que pasou. Entón empezaba a contar, non? Resulta que el vivía en Meilán, que é un pueblo que está a unos 5 ou 6 ou 7 quilómetros de Ombreiro, está a uns 5 quilómetros de Lugo e a súa vez uns 5 quilómetros de Ombreiro, porque alí estaba a que foi despois a súa muller, aquela era a súa noiva todavía. Entón iba a falar con ela, levaba unha escopeta de caza, porque daquela había moitos lobos. Entón, pois, os camiños non eran seguros en aqueles anos. Entón, el apoiou a escopeta de caza, falou ca súa novia, e cando que rematou de tal, volveuse. Pero cando iba xusto por un carreiro que hai, un camiño que hai por debaixo do cementerio de Meilán, deuse conta, despois de moito tempo de estar camiñando, de que se había deixado a escopeta na casa da súa noiva. Entón, dixo, que fago? Volvo ou non volvo? En esa indecisión que estaba, viu que no fondo do camiño apareceron tres luces, el decía que tres luces, unhas luces de color azul. E o tío, claro, como daquela non había luz eléctrica en ningún sitio, nin había luces, nin andaba nadie con linternas por ningún sitio, o tío quedouse. No momento que na noite aparece unha luz, é un pouco o que dice Elíade, non? É a manifestación do sagrado polo luminoso, non? Polo o luminoso fai manifestar o sagrado, non? Entón o tío quedouse así, dixo, o primeiro que pensou é que eran espíritus, claro, eran espíritus que vagaban. Entón o tío colleu medo, escondeuse detrás dun chanto, no camiño, apartouse do camiño e meteuse detrás dun chanto. E alí esperou, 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 as luces que decía el iban avanzando, así contaba el, iban avanzando polo camiño as tres luces, eran tres luces. E cando chegaron á miña altura, paráronse, detuvéronse as luces. Como si... Pero non, alí non había nadie, non había persona ningunha, nin había siluetas, non, solamente as luces brillando, luces azules. E quedáronse alí como mirando pa min. E de repente as luces parece ser que non viron nada raro e continuaron polo camiño, pola corredoira do cementerio, por arriba da corredoira estaba o cementerio de Meilán, seguiron o seu camiño. Entón el, claro, sin pararse ningún minuto máis, botou a correr hasta que chegou a casa, según decía el. Bueno, todos os anos contaba a mesma historia. E a mí chamaba a atención, claro, chamaba a atención porque todos escoitábamos, non? Aquel suceso tan extraño. E a partir de aí, claro, despois eu cando xa fun estudiando e xa fun maior, xa me din conta que eso correspondía a unha tradición moi presente en Galicia, de que se ven, pero o que pasa é que hai que ter conta que non sempre se ven os fantasmas, non sempre se ven as figuras fantasmales esas que van detrás do da cruz. Hai moitas veces que se ven luces. Non hai dúbida de que o medo á compaña é antigo, moi antigo. E hoxe, en pleno século XXI, séguese crendo e temendo a partes iguais, porque algunhas persoas aseguran vela. Por iso imos percorrer algúns dos recunchos máis velos e descoñecidos da nosa terra. Alí agárdannos os protagonistas de noites aterradoras, testemuñas dunha procesión que unha madrugada cruzouse no seu camiño, facendo que as súas vidas, como acontece tantas e tantas veces, xa non volvese a ser igual, porque eles e elas xa non teñen dúbidas da existencia da Santa Compaña. Mamá asustouse un pouco. E eu tamén que tes mamá. Entonces sentimos ruido de moitos pasos de vir moita xente. Mamá non miraba nada, asustouse moito, pero eu si miraba vir a xente toda de negro, do camiño hacia arriba, hacia abaixo. Toda a xente de negro. A cara non lle miraba, pero conocía a todas as personas vestidas de negro. Como estamos a ver, hai testemuñas que tiveron a oportunidade de encontrarse de fronte coa compaña. O medo paralizounos, a respiración acelerouse, pero aínda así lograron poñer en práctica os mecanismos tradicionais para defenderse da procesión de almas. E debido a que poden contalo, parece que eses remedios foron moi efectivos. Vexamos algúns dos máis comúns. Se temos a mala sorte de atoparnos coa Santa Compaña, hai unha serie de feitos, de cousas que podemos facer precisamente según din a tradición para poder defendernos dela. O primeiro, o máis rápido e o máis sinxelo é o sinal da cruz. Collemos e facemos o sinal da cruz e despois podemos fuxir tamén despois de facelo. Outro dos métodos é facer a figa, que é un xesto coas mans, mentras tamén non tratamos de mirar ao penitente. E tamén despois, se temos un pau ou unha tiza na man, trazar un círculo ao redor do corpo. E despois, se é posible tamén, tumbarnos de bruces, procurando non ver ao penitente nin a procesión ata que pasa. E se temos cerca un cruceiro cun peldaños, subirnos ao cruceiro e procurar permanecer alí. Cae a tarde. Ata non hai demasiado tempo naldeas como esta, as xanelas pechábanse ao caer o sol. Só os máis valentes, posiblemente tamén os máis incautos, atrevíanse a percorrer estas mesmas rúas cando as tomaban as sombras. A Santa Compaña trae moitas veces aparellada unha premonición de morte, ou ben hai un vivo que acompaña a esta comitiva, ou senón tamén outra opción é que a comitiva se dirixa á casa da persona que vai morrer. Por exemplo, o caso de Teresa en Tabagón, que escoitou un ruido pola noite, saíu á rúa e viu como a compaña se dirixía cara ao cementerio. A comitiva da compaña estaba formada por unha dúcia de persoas nas que non se veía a cara, estaban tapadas cun carrapucho, e levaban cada unha delas unha candea na man. Iban flotando polo chan, sen tocar o chan. De pronto sonou as campás, sonaron as campás da igrexa e tocaban a morte dun veciño que a donde se dirixía a compañía. Eu era pequeno e accidentalmente escoitei unha conversa do meu avó cos meus pais donde contaba unha historia que lle pasara a el cando era xoven, na cal, según a súa percepción, se había atopado coa Santa Compaña. A historia que eu escoitei era que o meu avó viña de permiso do servicio militar, viña dos Pirineos, Que bueno, daquela viaxaba en tren e cando chegou de madrugada á zona de Mos, a un concello de Mos, aquí al lado de Vigo. E, bueno, tiña que facer un trozo de recorrido andando, pois, polo monte, a oscuras, non? Me imagino que sea sobre as 2 da mañán ou así. Entonces, bueno, cando el estaba chegando á súa casa, a uns 200 metros sí, da súa casa, estaba cerca da casa un veciño, escoitou uns sonidos de pasos e de murmullos de xente, como xente que viña camiñando e falando. El mirou para atrás, pero non vía nada. Non lle deu moita importancia ao principio, pensaba que era xente que viña dunha festa, que había alí cerca, e continuou andando. Pero, a medida que continuaba hacia casa, eses pasos, eses murmullos, esas voces escoitábanse cada vez máis cerca. Entón empezou a asustarse un pouco. Entón, bueno, se dixo, bueno, pois vou a esperar aquí, vou a apartarme aquí a un lado do camiño, e deixo pasar a ver quen é a xente que vén por aí. A cuestión é que el se apartou, se quedou quieto, pero seguiu escoitando as voces e puido percibir como os pasos e esas voces pasaban diante del, pero el non podía ver nada, a pesar de que se podía ver ben, aínda que fora de noite. Entón, claro, asustouse, quedouse totalmente quieto, e incluso chegou a escoitar unha especie de sonido como metálico, me comentou. E bueno, despois esas voces continuaron uns metros máis adiante e máis ou menos á altura da casa do veciño á que estaba el a chegar, aí as voces deixaron de escoitarse. El nada, continuou asustado, pero bueno, foi para casa, dormiu, e á mañán seguinte, cando se levantou, o seu irmán viu dicirlle que se levantara, que acababan de topar morto o veciño de ao lado. Esa mañá, cando se enterou de que o veciño de ao lado había morto, contoulle ao seu irmán o que había pasado, no? O que había visto, o que había escoitado el. E os irmáns chegaron á conclusión, dixéronlle que o que había visto el era Santa Compaña. Era as 6 da mañá, eu viña en dirección Porriño á Guarda de traballar, vin como deste claro, por esta linde, emerxeu unha figura que sería de mínimo de 2,5 metros de alto, escura, cuns ollos increíblemente vermellos, e que iba levitando como a medio metro. Este ser, esta criatura, deslizouse sempre en recto ata a estrada, e como é un espazo totalmente aberto, puideno ver perfectamente. E unha cosa que me chamou a atención era que era unha figura que vestía como unha túnica con mangas, e que tanto polas mangas e a túnica en sí tiña como xiróns, e de tal feito de que víase como se por unha brisa ou por un vento fora, a vez que se iba desplazando, fora ondulándose, como se imaginamos unha bandeira ondulando co vento. Tamén é certo que cando eu baixei máis a velocidade e cheguei a tela tan preto, no momento en que pasou por diante do coche, eu seguía avanzando. Por lo tanto, chegou un momento en que cheguei a estar tan preto de que se chego a botar a man cara fora do vehículo, tivera tocado. E é algo do que a día de hoxe, pois, arrepíntome. Gustaríame saber cal era o tacto que tiña, se realmente era algo da miña imaginación ou se verdadeiramente era algo que sí estaba alí, que sí se podía ver, que sí era tanxible. Eu viña cansado, polo tanto pensei que poidera ser que ao estar cansado miña mente xa se confundira ou crease unha imaxe o que fora, que o cansazo tiña bastante que ver. Sen embargo, no sentido oposto, en dirección á Guarda Porriño, viña outro coche e as nosas luces contactaron, entraron no mesmo campo visual. Polo tanto, esta figura, ao cruzar a estrada, quedou iluminada tanto polas miñas luces como as do outro vehículo. Polo tanto, o que eu vin tivo que ver a outra persoa. Seguín andando, seguín conducendo o vehículo, como se nada, pensando, mima, que cansado estou, vou ter que parar e botar un sono, ou o que sexa. Ata que vexo polo retrovisor, e o outro vehículo que viña en sentido contrario, parou, e mesmo o condutor saíu do coche. Entón, parei eu, di marcha atrás, saín do coche, fun xunto a este home que estaba nervioso tamén, e díxome: mozo, mozo, ti viches o mesmo que a min? Eu, sendo racional, pensei, a ver, téñolle que preguntar de tal xeito de que el me diga o primeiro o que el viu para poder contaxelo co mesmo que vin eu. Non vaya a ser que eu sugestione a outra persoa. Entón, o que dixo foi: eu vin unha figura negra, cos ollos totalmente vermellos, e que ía deslizándose a unha altura do chan. Non tocaba, non tiña pés nin tocaba o chan. Agora mesmo, en pleno século XXI, na era de Internet, dos teléfonos intelixentes, da globalización, das tecnoloxías da comunicación, algo tan antigo como a Santa Compaña, segundo contan as testemuñas, continúa percorrendo bosques e aldeas, anunciando próximas mortes ou en busca de persoas vivas que se unan á súa comitiva espectral. Hai quen pensa que saír ao monte de noite é cousa de imprudentes e que convén ter moito coidado, porque a compaña pode atoparse ao virar a esquina. Nos bosques viven os seres primordiales, viven, por exemplo, os licántropos, os homes lobo, non? Viven, por exemplo, os espíritus dos bosques, viven aqueles que se transforman en cousas raras, viven especies raras que xente, por exemplo, como algún escritor, como Walter Scott, decía que eran a boa xente, son as fadas, os elfos, os duendes, que se chama boa xente porque hai unha especie de costumbre de consideralos como bos, cando non o son. Hai que ter moito cuidado do que se fala deles, cando se fala deles, e sobre todo é unha costumbre moi extendida en Galicia falar en voz baixa, pa que estes seres non escoiten de que se está falando deles, porque se escoitan e non lles gusta o que falas deles, pódeche pasar unha desgracia. Seres elementais, criaturas da natureza, personaxes que parecen vivir entre os marcos da mitoloxía, aínda que ás veces dé a sensación de que logran escapar ao mundo real, ou mortos que regresan dun máis aló para facer a vida imposible aos que se atopan no máis acó. Sobre a Santa Compaña podemos especular canto queiramos, porque como vimos ao longo destes minutos, son moitos os que se toparon con ela unha maldita noite e non o puideron contar. E quen si pode facelo, chegado o momento, é porque escapou dunha morte segura. Sexa por unha ou outra cousa, do que non parece haber dúbida a estas alturas é de que é un fenómeno real, porque tanta xente que asegura vela ao longo de tanto tempo non se está a equivocar. Dar 9 voltas ao redor dun cruceiro é un remedio habitual para espantar o migallo, quitar os males da alma ou curarse dunha enfermidade difícil. Pero cando todas as fórmulas fallan, di a tradición que hai que acudir a algúns lugares moi especiais nos que os demos saen expulsados do corpo dos afectados, porque estas doenzas, ao parecer, sempre están causadas pola mesma entidade maligna. Asegura a tradición que hai moitos remedios para espantar o mal: beber auga dunha fonte santa ou pasar por baixo do manto dunha imaxe relixiosa. Pero cando estes mecanismos non funcionan, porque asegura a tradición que o inimigo é poderoso, só é posible combatelo nuns lugares moi especiais, os santuarios dos endemoñados. Hoxe en día hai dous santuarios principais onde se acude a realizar ritos de exorcismo, non? Por posesión demoníaca, entre outras. O Corpiño, en Lalín, e San Campio de Lonxe. Son os que están activos e os que teñen máis afluencia de público, de devotos, pero antiguamente había moitos máis santuarios onde se realizaban ritos de exorcismo e onde a xente acudía a botar fora o meigallo, mal de ollo, mal cativo, bueno, unha serie de doenzas similares, unhas psicosomáticas e outras relacionadas coas crenzas na posesión. Normalmente, estes santuarios a xente vai buscando curarse do que se denomina de forma xenérica o meigallo, non? Enveigados. Pero cando falamos do meigallo, Temos que diferenciar dúas cousas diferentes. Unha é o meigallo producido por unha posesión, que pode ser unha posesión demoníaca, o que entendemos por un endemoniado tradicionalmente, pero por outra parte hai outra variante do meigallo que sería equivalente ao feitizo, é dicir, xente que sufriu un feitizo, que lle botaron un feitizo, e que eso produce nelas un estado de enfermedade, ben anímico, mental ou incluso de pérdida de peso e de debilitamento, non? Entón, hai esas dúas variantes, non? O meigallo como posesión e o meigallo como feitizo. En lugares como San Campio de Lonxe acuden tanto persoas enmeigadas como persoas endemoniadas. Na tradición galega, as persoas enmeigadas son aquelas que beben un bebedizo que fai unha meiga. O tomar ese bebedizo, esa persoa o que eso lle produce é unha apertura do seu corpo. É dicir, que dende ese intre, esa persoa ten a capacidade de atraer todo tipo de males e incluso espíritus malignos que o poden poseer. Entón, os endemoniados son simplemente aquelas persoas ás que, por algún motivo, lles entra un espírito maligno. Básicamente non hai unha enorme diferencia entre un enmeigado, un enfeitizado e un endemoniado. A diferencia, quizáis, é a forma de atraer ese mal. Un, como digo, enmeigado é a través, fundamentalmente, dun bebedizo realizado por unha meiga, e un endemoniado, pois bueno, é unha persoa, como digo, que por determinado motivo atrae a un espírito maligno que o posee. Un dos máis famosos, non? Incluso máis famoso que polas súas cualidades para a fertilidade, era precisamente o da Nosa Señora da Lanzada, non? Alí, eso está documentado xa no século XIX, como a xente acudía a realizar exorcismos, donde se realizaba ademais a imposición de reliquias, que é algo habitual en moitos destes santuarios. Dentro do propio rito do exorcismo se impóñense, non, o contacto coa imaxe sagrada, e donde ademais se realizaba un baño ritual esconxurador da posesión ou do mal que afectara ás personas, non? Un rito de tres ondas que recolleu Paul Sevillot en 1886 nun libro que é Lendas, crenzas e superstición do mar, editado en París, pero el recolleu esa información de Emilia Pardo Bazán, e comenta como, neste caso, as mulleres que tiñan problemas deste tipo de posesión acudían á Lanzada e, bueno, tras as misas pertinentes e os ritos dentro do templo, baixaban á praia e recibían un baño de tres ondas, tres golpes de mar, non? Para realizar o exorcismo, non? Dentro dos ritos que podemos atopar neste santuario e en outros, podemos diferenciar ritos profilácticos protectores, non? Para quedar protexido durante todo o resto do ano, e ritos esconxuradores, para botar o mal cando un xa padece esas doenzas. Aquí fanse sobre todo ritos de protección. O máis famoso é o que se celebra no día grande, no día da romería de San Cibrao, que é o luns de Pascua, donde a xente de toda a contorna da provincia acoden para realizar un rito circunvalatorio, un rito profiláctico que consiste en dar tres voltas ao redor desta capela, sempre en sentido contrario ás agullas do reloxo, é o habitual, e en cada volta tiran unha pedra ao tellado. Con este rito un queda protexido durante todo o ano contra o mal de ollo, feitizo ou a acción do mal. Ademais, tamén se fai o rito de pasar baixo as andas do santo, eso nunha perspectiva simbólica, e porse baixo a acción divina da entidade que rixe este santuario, non? Entón, colocan o santo sobre as súas andas e a xente vai desfilando e pasando por debaixo. E por último hai outro rito tamén moi interesante, que é un rito que consiste na activación ou na creación dun obxecto de poder, que son os ramos do luns de Pascua de San Cibrán. A xente fai unha serie de ramos con plantas, unhas son apotropaicas, o sea, protectoras, outras teñen características medicinais, e veñen aquí ao santuario e o cura bendice eses ramos, convertíndoos nun obxecto de poder para protexer as tormentas, para favorecer a fertilidade da terra e para realizar determinados tamén ritos curativos e poseer durante todo o ano, non? Ao seguinte ano poden renovalo, un obxecto que teña ese poder que impregna o lugar sagrado, aparte combinado coa esencia e co significado de todas esas plantas que se veñen usando dende a antigüedade na nosa tradición. No santuario do Corpiño, na localidade pontevedresa de Lalín, celébrase a romaría máis famosa de Galicia. Desde hai séculos, centos de persoas chegadas desde toda a xeografía galega acoden ata este lugar sacro, porque a especialidade deste enclave, conta a tradición, é expulsar o demo metido no corpo. Pero hai outros, como San Campio de Lonxe, o noso seguinte destino. Este é un dos santuarios que hai en Galicia dedicado a San Campio, un personaxe que foi soldado romano reconvertido al cristianismo e cuyos restos foron traídos dende as catacumbas de Roma hai varios años. Están repartidos en dous igrexas, en San Campio en Tins, en Serra de Outes, e esta na que estamos, San Campio de Lonxe. En ambas as dúas igrexas existe unha tradición de ou ben realizar exorcismos para botar o demo do corpo, ou ben botar o meigallo, é dicir, sanar ou desfacer determinados feitizos feitos da maxia negra. Neste santuario, concretamente, é un dos poucos de Galicia onde aínda se celebran exorcismos. Hai dous motivos principais polo que acuden os fieis, ademais da devoción, digamos, que podan sentir de cara ao santo. Por unha banda, os exorcismos, as persoas que consideraban que tiñan o demo no corpo e que debían quitalo, e por outra banda, os que piden protección, axuda, o desfacer un feitizo, ou desfacer a maxia negra. Entón, neste santuario, como proba diso, vemos unha chea de exvotos, agradecementos, velóns, está todo acondicionado para que os fieis, os devotos, podan agradecer ao santo a súa curación. O sacerdote sempre presumiu ou contou que estes exorcismos eran ás veces máis violentos que os que se ven nas películas. Aquí en San Campio de Lonxe se realizaban dende hai décadas exorcismos porque é un dos poucos santuarios de Galicia onde se realizan este tipo de prácticas. Aquí veñen persoas do norte de Portugal, de toda Galicia, para quitar o demo do corpo. E eso, primeiro ten que evaluarlo o párroco, o sacerdote que realiza a práctica, que realiza ese exorcismo, e se considera que o demo está no corpo desa persoa, pois intenta, fai un ritual, un rito xa premeditado, que consigue ou pretende conseguir que se expulse o demo do corpo. Toda a fama que ten este santuario ven de décadas porque, como insistimos, é un dos poucos lugares onde se realizan estas prácticas hoxe en día. Este santuario é o santuario onde ven ordinariamente xente poseída, xente poseída. Ven moi poucos, é rarísimo, pero algún chega. Ese tipo de xente ordinariamente cura. E cura moi pronto, cura moi pronto. A persona que primeiro cura é a posesión diabólica. É a que primeiro cura. Porque o demo ten moito medo a que o apreten porque iso ahora pode escapar. Sí? Eres unha misa? Ata que unha misa va estar buena. Non está ben? Eh? Por qué? Eh? Yo sei que é. Bueno, non mira, pois queres unha misa, queres unha misa na cara. Eh? De acordo? Estamos? Hasta ahora. Eh? Veña. Facer mal. Non sei. Os mortos poden facer mal, non sei. O demonio pode facer mal, non sei. Pero de hecho, eu penso que os tres, cada un na súa actitud, pode facer daño. O vivo, pola súa inclinación satánica, diabólica, e lle queira mal a outra persona, a algunha non lle dá feito mal. Por qué? Porque non é receptora, pero a algunha pode facer moito daño. Os difuntos, hai difuntos que non se poden nin explicar, pero hai difuntos que todavía non alcanzaron a luz, ni saben dela, e andan desorientados agarrándose a quen poden. O demonio hai que tratalo moi ben, porque ele é moi astuto. El sempre vén engañando, sempre vén convencendo, hasta que o metiches onde non ten salida. E así que o tes onde non ten salida é cando tú dices, no, ahora a túa confianza acabouse fuera. E cando colle o apretas e sale. Sale polas malas, pero sale. Sai polas malas, pero sae. E para logralo non só é necesaria a forza do lugar, senón tamén a da palabra escrita. E entón dá comezo o exorcismo. A forma de poñerse casi chintico que é, porque esos ollos que saltan pa fora, esa forma de que parece que te quere comer aí. Ora, non sempre o exorcismo é remedio eficaz. Depende, sobre todo, da santidade que no faga, da fe de que no faga e do énfasis que poña a facelo. O noso gozo máis grande é cando ves que a túa labor pois que está dando un resultado bon, está facendo ben, oi, que non todos curan, non. Imposible que todos curen. Por qué? Porque moitos esperaron a última hora. É difícil na nosa época aceptar que estes sucesos séguense producindo, porque parecen máis propios doutros tempos, nos que a xente era máis temerosa de Deus e do demo. Pero séguense facendo exorcismos? Os exorcismos teñen unha importancia, unha grande importancia na cultura e na tradición galega, e por varios motivos. Por unha parte son un mecanismo para a xestión de determinado tipo de doenzas, non? Un mecanismo tradicional para xestionar doenzas de carácter psicosomático, de carácter mental, máis alá do que poda haber detrás desa idea do que é unha posesión. Por outra parte, teñen tamén unha función social, porque no rito de exorcismo participa gran parte da comunidade, uns como espectadores, pero incluso o paciente sabe o rol que ten que desenvolver. O sacerdote ou o curandeiro que está realizando o rito sabe como ten que actuar, o paciente sabe como ten que comportarse e todos arroupan, non? É un rito de curación tamén colectivo, como funcionan en moitas outras culturas. E por outra parte, un terceiro P é a función que ten de reforzar as crenzas no sagrado, porque cando un acude a un lugar sagrado, non? A un lugar santo, a un santuario, a facer un exorcismo, ponse baixo a acción o poder do divino. Polo tanto, se esa persona cura a través do exorcismo, é unha proba que reforza a crenza na existencia do sagrado e na existencia de Deus. Polo tanto, os exorcismos tamén sirven para reforzar a creenza nas entidades divinas. Bueno, pois eu estaba traballando nun xornal galego como fotoxornalista e recibimos o encargo, un redactor, Eduardo Rollán e máis eu, de facer unha reportaxe dun exorcista católico que estaba autorizado polo Vaticano para a práctica de exorcismos. Trasladámonos a un santuario e bueno, comenzamos a facer a reportaxe. He de dicir que non puidemos facer fotos durante o exorcismo en sí, non tivemos autorización. Recordo que foi curioso porque, bueno, o padre díxonos que de todos os xeitos sería absurdo facelo porque as fotos non sairían. En calquera caso non puidemos tomar imaxes. Sí que tivemos unha charla con el, unha entrevista, e despois puidemos asistir ao exorcismo, que basicamente consistiu no seguinte. Non lembro exactamente o número de persoas, eu creo que eran dúas, tres mulleres, de idade avanzada, e bueno, de ámbito rural. Non digo isto nun sentido peyorativo, eu vivo nunha vila, pero bueno, é algo obxectivo. O cura, o relixioso, comenzou bueno, pues a ler unha serie de textos, e conforme iba lendo, a medida que iba progresando na lectura, pois as mulleres comenzaron a revolverse nos seus asentos, Comenzaron a blasfemar, comenzaron a insultar o relixioso, moitos insultos de carácter sexual, con connotación sexual, e bueno, e conforme iba progresando o exorcismo, pois al final tiráronse ao chan, gritaron, patalearon, e bueno, non sabería dicirte exactamente canto durou isto, probablemente arredor de uns 15, 20 minutos. Lembro tamén que o relixioso nun momento dado colleu unha figura, creo recordar que era o león de Xudea, que el chamaba o león de Xudea, que era bueno, entendo que unha figura sagrada, o aproximaba a estas mulleres, dicía algo así como sal Satán, non lembro exactamente, pero vamos, invocando un pouco a saída do demo destas mulleres. Sobrevoamos un dos lugares máis bonitos de toda Galicia, o santuario da Nosa Señora da Lanzada. Nesta península da comarca do Salnés, un lugar con moitos séculos de historia, atopáronse numerosos restos arqueolóxicos. Non é estraño, por tanto, que o santuario se sitúe neste lugar, porque xa se sabe que o home levantou os seus templos sobre outros máis antigos, sempre sagrado sobre sagrado, beneficiándose así da maxia que brota destes enclaves. Un dos ritos que aínda se conserva neste santuario é o rito da fertilidade, o máis coñecido de toda Galicia. Consiste en que a muller que desexa ter descendencia, que desexa quedar preñada, debe dar un baño de 9 ondas en algunha das praias que están aos lados do santuario. Cada unha das 9 ondas representa un mes de embarazo. Di a tradición que, ademais dos ritos relixiosos e as misas, debe dar este baño para conseguir a fertilidade. Ata hai ben pouco, neste santuario tamén acudían persoas para realizar outros ritos relacionados con outros temas por exemplo, quitar o demo do corpo ou desfacer feitizos, feitizos que tiñan que ver con ritos moi antigos e que tamén se realizaban noutros lugares de Galicia. Nos anos que levo estudando os testemuños das persoas que acuden a este santuario a realizar o rito de fertilidade, un dos que máis me chamou a atención é dunha parella de xornalistas galegos que tíñanse sometido a ela a dous tratamentos de fertilidade, dous tratamentos importantes, e non conseguiran ter fillos. Sin embargo, un día decidiu, sin nada que perder, probar a sorte aquí, realizar o rito das 9 ondas e finalmente quedou embarazada. Vir ao santuario ou ás praias da Lanzada non só ten unha finalidade fertilizante, non só ten unha finalidade reproductiva, é dicir, que a muller quede embarazada, senón que tamén sirve para curar todo tipo de males, males físicos e males espirituais. E tamén ese rito de tomar as 9 ondas sirve para alonxar o mal de ollo. Pero este rito ten moitísima máis efectividade se a persoa entra no santuario da Lanzada cunha vela de cera virxe acesa. E tamén ten moita máis efectividade se esa persoa se reboza pola terra que está a carón do santuario. Outra forma de expulsar, de alonxar o mal de ollo, consiste en barrer 3 veces cunha vasoira por detrás do altar do santuario da Lanzada. Seguimos camiño atravesando Galicia, pero non só xeográficamente, senón tamén no tempo. Porque estes lugares nos que se cura aos endemoñados son tan antigos como o medo do ser humano ao mismísimo demo. Por iso, no pasado, levantábanse estes santuarios como auténticos faros nos camiños para espantar ao mal. Santuarios que chegaron ata o día de hoxe en plenitude de facultade, porque as tradicións que lles deron sona seguen espertando a fe de quen sofre doenzas para as que a medicina ortodoxa non parece ter cura. Un dos ritos que se realiza en San Campio para botar o meigallo consiste en dar 9 voltas a un dos cruceiros que hai na contorna, sempre no sentido contrario ás agullas do reloxo. Se o mal fose moi intenso, é necesario repetir o rito en máis dun cruceiro, tanto nos que están na igrexa de San Orente como nos de Santa María do Rial. A tradición concede á fonte do Rial propiedades curativas. Ou ben se pode beber, ou ben se pode utilizar mollando un pano e pasándolo pola zona afectada. O rito se completa deixando secar o pano ao sol. E di a tradición que cando o pano seca, pois a enfermidade estará curada. Durante séculos existiu a crenza no poder do mal, nos demos que habitan a madrugada. Por iso creáronse templos para combatelos e reutilizáronse enclaves sacros nos que o ser humano, desde o principio dos tempos, leva a cabo esta loita, posiblemente porque o lugar e as forzas que os envolven son fundamentais para, polo menos de momento, saír vitoriosos. Si toda aquela sintomatoloxía que se clasifica como posesión demoníaca é unha posesión demoníaca, é algo que eu non podo saber, eu son antropólogo, non son psicólogo. O que sí é certo é que hai xente que no noso contexto cultural cree que sí está posuída por unha entidade maligna, non? Xa dixemos que non todos os casos de exorcismo se deben a unha posesión. Polo tanto, existen casos de xente que se crea poseída? Existen. Está poseído ou non? Eso xa é algo que eu non podo asegurar, non? De todos xeitos, hai que dicir tamén que antes non había as posibilidades que hai hoxe en día de terapias alternativas, de psicólogos, psiquiatras, e o exorcismo, bueno, pois era unha das ferramentas que había para tratar este tipo de doenzas, sexan esas as que sexan. A día de hoxe sigue existindo este tipo de patoloxías, este tipo de sintomatoloxías, e sigue existindo a crenza de que esa sintomatoloxía se debe a unha posesión. Polo tanto, a xente sigue acudindo a estes lugares. Así que, eu non sei se os exorcismos curan ou non curan, ou botan espíritus malignos se existen ou non, pero funcionan, senón non seguirían facéndose. Non se pode saber se o demo existe, é unha cuestión de fe, de creer ou non creer, pero sí está moi estudiado que moitas das persoas que acudían a este tipo de santuarios, pois ás veces o que tiñan era unha enfermidade psicosomática ou algunha enfermidade que hoxe en día a ciencia sí coñece, pero que naquela época nin había medios, nin había os elementos de xuizo para saber si estaba realmente enfermo. Sí, na miña opinión, o sea, é dicir, eu non estaba asistindo a un exorcismo, é dicir, eu non creo que esas mulleres estiveran dentro do demo, nin moito menos. Sí que creo que estaban pasando por un certo episodio de trance ou de unha excitación moi grande, que quizáis, de algún xeito, a figura do relixioso pois lle servía de axuda pois pra pasar ese mal trago, ou pra xestionalo, ou pra non sei moi ben que dicirche. Eu era bastante escéptico, tamén pensaba, bueno, se aquí empezo a ver cousas que non obedecen ás leis naturais e tal, cambio de opinión. Pero eu non o... Eu cando empecé a ver como discurría aquilo, non di crédito. A verdade non, vamos. Hai décadas existían dúcias de santuarios en Galicia onde quitar o demo do corpo ou donde botar o meigallo. Sin embargo, hoxe en día quedan moi poucos ou algúns quedan poucos ritos. Algúns desapareceron, por exemplo, o da Peneda. Outros perviven algúns ritos, por exemplo, o da danzada de barrer tras do altar. Sin embargo, a pregunta que nos facemos é por qué estes ritos se perderon, por qué estas creencias se perderon. Quizá é que os devotos creen menos no demo. Eu non sei se existen realmente as posesións demoníacas ou o meigallo, ese mal de ollo, ese ramo cativo, pero do que non cabe ningunha dúbida é de que é un fenómeno moi extendido en Galicia en pleno siglo XXI. Centos, miles de persoas seguen acudindo aos chamados santuarios dos endemoniados para liberarse dese mal de ollo e facer eses rituais que atraigan a boa saúde e a boa sorte, é dicir, en pleno siglo XXI é unha tradición moi, moi extendida en Galicia. Si non fora polo gran cariño que colles hasta esta xente, jamás eu hubiera desexado estar aquí. En paz estea o meu antecesor, don José María, sei a quen lle dixo: por favor, dejen un cura que siga haciendo lo que yo hice. Porque el, despois de casi 50 anos, sabía o ben que se fai aos enfermos aquí.